Este foi o panorama co que se atoparon esta mañá os veciños da rúa Fernando Olmedo. Garaxes e baixos asolagados e coches mergullados. A borrasca Elsa está a deixar graves incidencias en toda a comarca e, sen dúbida, este é un dos puntos máis afectados. Os bomberos, claro, dicen que da outra vez si viñeron e desera, pero claro, parece ser que a tarde vai outra vez a temporal e tal. E logo, por unha parte, algo de razón, coño, sacamos ahora e sacamos despois a tarde máis ou mañá. Tamén dicir, bueno, pois vamos a esperar a ver o que hai e depois sacar agua. Pois sí, a ver o que pasa. E hai que esperar a ver, o que hai. Pero claro, que pasa? Que esa agua aí, a humedad, todo o que hai, eso xa se desfixo, eso xa, a tanto tempo de agua aí, non hai nada que facerse. Casimiro Gómez, con a Rúa da Seca, era unha inundación, o sea, parecía el río Lérez. O sea, era a las 3 de la mañana y preocupándonos de cómo están los garajes, los coches y todo eso. Los únicos que nos protegieron fueron los bomberos y algo de la Policía Nacional. Los municipales no aparecieron para nada. El ayuntamiento no quiere saber nada, o sea que, total, estamos vendidos. A desolación e o enfado dos veciños e comerciantes eran hoxe máis que palpables. Tras as intensas chuvias da pasada noite, esta mañá tocou reparar todos os danos sufridos. Afecta porque, bueno, por exemplo, teño un taller e teño que salvaguardar os cuentos dos clientes, a xente que me deixa coches, teño que cuidalos. E, bueno, pois afecta un pouco na confianza da xente, no ánimo noso, que non podemos traballar durante todo o día, por exemplo, hoxe, bueno, ese tipo de cousas que chega un momento que estás un pouco xa cansado. Na entrada xusto da porta da casa estaba todo cheo de, bueno, pois medio lama, medio terra. Debe de haber polo menos 15 anos que non miraba estes invernos. Eu estes invernos miraba cando era nena, cando viña meu pai na Vespa e antes da Vespa a bicicleta. E mentres o goberno municipal asegura que non hai unha solución clara ante este problema, o cabreo dos veciños e dos comerciantes aumenta. Os veciños estamos, mira, hai algún que está tomando pastillas para depresión, por nervios, porque estamos desquiciados, porque isto, joder, se pode evitar, porque non se lle pon, ou se baixa ao río, se colles os que baixas ao río, como dixemos xa fai tempo, meterlle un muro, meterlle unha conforme está, se non vamos ora por ali e miramos conforme está, pois iso corres un pouco máis atrás, súbese para arriba e fuera, e acabaches. Penso que se limpiaran un pouco máis, se houbera máis obreros a traballar, que hai unha chea deles no paro, penso que iría mellor a conta. Si se quiere arreglar, se arregla, eso depende del señor alcalde. Yo pienso que tiene que haber solución, o hacer unos sumideros más grandes o unas tuberías que lleven y cuando esté la marea llena que puedan entrar y salir. Se hai un lombo, evidentemente, un impedimento máis para que a agua se marche. É o que pasa nesta calle, ao principio na Jouta Riadas, fai 10 anos, os coches máis afectados eran ao principio da calle, e agora non, agora son ao final, porque ao final da calle hai un embalse. Cando se pasa ese embalse hai outro, porque hai outro lombo, e despois cada un máis alto que o anterior. Supoño que terán que facer un estudio a fondo para poder buscar unha solución, porque, bueno, ao final, coas tecnoloxías que hai, supoño que terá que haber alguna forma de desatascar ou derivar a canle do río para non provocar estes problemas, supoño. Os veciños están fartos de que esta sexa a imaxe máis común cando se intensifican as precipitacións e por iso piden ao Concello que se tomen medidas urxentes para non ter que enfrontarse de novo a esta situación.